puntos nos que podemos centrar. Por exemplo, claro, nós o que nos dedicamos para montar o proxecto é identificar as fotografías de Ruth Matilda Anderson, que aparecen identificadas, por suposto, coa propiedade da institución que é a dona de todo o seu arquivo, que é a Hispanic Society of America, e atopar cal sería a perspectiva desde onde tirou esa foto Matilda. Desde aquí non podo mover, creo que sí. E esta foi difícil de atopar, que é un viñedo no Bouzo, pero nos dedicamos a mirar hasta as liñas da montaña para atopala. Entón, bueno, vamos contando neste relato que vai punto por punto, vamos contando os sitios que foi atopando. Como, por exemplo, os sitios que fotografiou a cova da Casa Grande de Fontei, que eu penso que esta foto de hai 100 anos dunha cova de viño pode ser a foto máis antigua que exista dunha cova de viño, simplemente porque fai 100 anos a fotografía non é algo que se utilizara para fotografar espacios de traballo ou cuestiones etnográficas, senón que era un uso máis social, máis de eventos, basicamente porque era cara, non? Entón, bueno, este é un roteiro que xa está aberto, a xente pode entrar na web os camiños falados da rúa.gal e poñerse a fisgar, e aparte de fisgar, de aprender, de ler ou de descubrir con nós, xa temos habilitado o apartado de colaborar. Isto será táctil, non? Vou abrir así. No apartado de colaborar no proxecto, o que facemos é que o que convidamos a xente a que nos envíe historias se quere, ou a que se anote a unha newsletter, a unhas novidades, porque, bueno, este é un lanzamento que nos apuramos moito para facer, porque Matilda estaría no tren e eu estou obsesionadísima con esta señora e co traballo que fixo recollendo as historias das mulleres, as historias das clases desfavorecidas, bueno, o retrato que fixo de Galicia, que é espectacular, e no que a rúa, afortunadamente, está incluída, simplemente porque en Lugo lle dixeron que na rúa se celebra unha cousa na noite e vou buscala. Afortunadamente estamos nese relato, pero hai moitos máis. Entón, a partir de agora, bueno, isto lanzamos no Nadal porque é ese centenario, pero a partir de agora sí que faremos unha estrategia participativa no que queremos recoller roteiros falados, camiños falados polas diferentes parroquias da vila, polos diferentes tamén colectivos, o sea, pois habrá que facer un con nenos, habrá que facer un con mulleres, habrá que facer o camiño falado do viño na rúa, o camiño falado dos soutos de Roblido, bueno,